Pontevedra buscará captar máis fondos europeos en Bruxelas. Os días 12 e 13 de abril, os concelleiros Iván Puentes e Llolla Blanco teñen programada unha viaxe institucional convidados polo Grupo Socialista Europeo. Plan de traballo que pretende seguir captando fondos europeos para a cidade de Pontevedra, superar os 7,5 millóns de euros que entre a Concellería de Desenvolvemento Sostible e a Concellería de Promoción Económica levamos captados xa durante este mandato, cunha tasa de éxito case do 100% en canto ás convocatorias presentadas e ás convocatorias nas que recibimos fondos. Ali reuniránse coa oficial de Políticas pro Desenvolvemento Territorial e Urbano na Comisión Europea, co Grupo de Alianza Progresista de Socialistas e Demócratas no Parlamento Europeo, co exministro español e actual presidente da Comisión de Liberdades Civís, Juan Fernando López Aguilar, e co representante da nova Bauhaus Europea, entre outros. A viaxe estará financiada polo Partido Socialista para evitar problemas nesta etapa preelectoral. Aclarar tamén que, aínda que será para falar de Pontevedra e será para intentar realizar, ampliar a rede de contactos que temos no seo das institucións europeas de cara á consecución de fondos e de presentación de futuros proxectos, dado tamén as datas nas que estamos e para evitar todo tipo de sospeitas, é unha viaxe que non será financiada con cargo ao Concello de Pontevedra. Ademais, os concelleiros anunciaron outras dúas citas internacionais desta volta para o mes de xuño, os días 9 e 10 na cidade francesa de Grenoble para participar na Bienal de Cidades ante o reto da transición ecolóxica e o 15 na localidade sueca de Malmo para o Congreso de Cidades Verdes Creating the Green City. A idea é poder expoñer ali pois a estrategia Pontevedra Flúe e seguir avanzando nos pasos que demos en Turín inicialmente, tanto no plan de infraestructura verde local do que falaba agora, como na planificación desas futuras actuacións, desas futuros criterios que Pontevedra lanzou en Turín para financiar e para definir os futuros fondos europeos. Puentes explicou que aínda está por definir cal será a delegación que participe nestas dúas citas que se celebrarán despois das eleccións municipais e a escasos días da constitución da nova corporación.